unha cuestión como é a lingua galega, que é un patrimonio de todos os galegos e galegas, e que ademais é un activo histórico deste país, que nos dá un sitio no mundo, etc., exixe unha posta en común maioritaria, amplamente maioritaria, para o seu desenvolvemento e o seu apoio. Temos unha lingua en moitos aspectos moi viva, pero noutros aspectos con problemas, sobre todo no que a mí máis nos preocupa é, primeiro, a situación da lingua diante das novas tecnoloxías e diante da globalización, e segundo, a transmisión xeracional de pais a fillos, é dicir, que é unha garantía da continuidade. Por tanto, eu creo que iso exixe unha reflexión e, sobre todo, unha posta en común con xenerosidade, con visión de horizonte, non a curto prazo, de todas aquelas forzas políticas e sociais, non só políticas, sino tamén sociais, financeiras, económicas, culturais, etc., que estean comprometidas co seu idioma, non? Dende o respecto, contemplando a realidade de cada quen, porque hai moitas realidades distintas nunha sociedade plural como é a sociedade galega de hoxe, pero con unha decisión inequívoca. Moitas veces falamos de diñeiro, evidentemente o diñeiro é necesario porque precisamos de recursos, pero non é tanto un problema de recursos neste noutros temas como de saber onde queremos ir, como queremos ir, que políticas queremos desenvolver e, sobre todo, a vontade de exercelas. Porque este país é especialista en decir que sí e logo non facer nada. En aplaudir e logo quedar todos caladiños e consentir o silencio. Eu creo que o que temos é que exercer a vontade do que queremos facer con o noso idioma, porque estamos nun momento delicado, un momento onde nunca estivo tan dotado o idioma de recursos potenciais, de calidade de lingua, de coñecemento do idioma, de axentes creativos alrededor da lingua, etc., pero ao mesmo tempo hai uns desafíos e hai uns problemas das sociedades contemporáneas e tamén da sociedade galega que non podemos ignorar. A iso é cando me refiro, á marxe do que suceda nunhas eleccións. Señor Rapazas, da Galicia do novo século, galegos dun novo tempo. Hai unha frase de Neil Postman que eu repito sempre, o sociólogo americano, que di: toda cultura está obrigada a pactar ca tecnoloxía do seu tempo. Aquela que non pactou quedou fora da historia. Os que non souberon ou non puideron incorporarse ao alfabeto, os que non puideron ou non souberon incorporarse ao libro, ás tecnoloxías da comunicación de masas, a prensa, a radio, a televisión, o cinema, quedaron fora. Afortunadamente, a cultura galega non quedou fora. A cultura galega está dentro dese primeiro mundo de culturas que están activas neses ámbitos. E o gran desafío é, fundamentalmente, tecnolóxico, o mundo de internet, das redes sociais, da creatividade nesas redes, o mundo do audiovisual, da interactividade, todo ese mundo nós temos que afrontalo con decisión, con vontade e con recursos. Con recursos humanos temos que formar a xente nova para que se mova nese ámbito dende a identidade do seu idioma e temos tamén que dotar de recursos e de iniciativas para que os proxectos, que algúns deles son proxectos de risco, que non necesariamente teñen que ser éxitos, pero polo menos temos que ensaialos, pois podan realizarse. A iso é cando me refiro eu aos desafíos do futuro. E logo temos que instalarnos nun idioma que saiban os galegos e galegas que é útil para andar polo mundo, que non é un idioma local, é un idioma que está conectado en termos de irmandade e de relación histórica con espazos lingüísticos tan importantes como o brasileiro, o portugués, as falas portuguesas de África, etc. Aí un universo semellante ao que podemos ter se aproveitamos tamén o noso coñecemento do castelán. Eu decía nesa intervención miña de ingreso na academia no seu día que un galego ou unha galega do século XXI que ten o castelán non como unha lingua inimiga, sino como unha lingua da que podemos servirnos, que ten o galego irmán do portugués e do brasileiro e, por tanto, nos abre outro universo. Se ademais sumamos o inglés como lingua da autoestrada e a linguaxe das novas tecnoloxías,
aceptemos que ese rapaz ou rapaza do século XXI está estratéxicamente moi ben situado, como outros países non o están. Ou se hai uns interlocutores, unhas relacións, un posicionamento e mesmo unha nova xeración de persoas que estamos en institucións e que antes non estábamos e que temos unha relación entre nós que podemos falar de todas estas cousas. Pero falar non quere dicir estar todos de acordo, quere dicir falar. Por exemplo, a binormativa eu non o comparto. Creo que unha lingua como a nosa non pode ter dúas normas. É dicir, mesmo na escola, imaginémonos os rapaciños ensinándoles. En cambio, sí creo que debemos traballar e aplicar a Lei Paz Andrade. A Lei Paz Andrade aposta polo coñecemento do portugués como lingua nas escolas e que os rapaces e rapazas entendan que hai unha lingua irmá que non é unha descoñecida, igual que saben o castelán, poden saber perfectamente o portugués, pero non todos revoltos, senón saber que o galego é o galego, que o galego ten uns falantes, que o galego ten unha tradición histórica, que o galego ten unha maneira de entender, é dicir, a miña aboa que era de Tui e o meu avó de Sela, raya con Portugal, sabían perfectamente que o que eles falaban non era exactamente o que falaban da outra beira. Aínda que se entendesen, e aínda que houbese naquele momento moitas cousas comuns, non? Pero sí eran irmás. Ás veces irmás mal habidos, é dicir, porque había tamén as súas broncas entre eles, non? Pero, bueno, estaban aí. Entón, ese é un horizonte no que temos que traballar e despois deixar que se mova, porque ás veces creemos que a lingua é unha cousa que se coce nun tubo de ensaio, e non é certo. A lingua son os falantes, a lingua é a realidade social, a realidade económica, é as relacións que poidan establecer as empresas entre elas, entre Portugal e a Galiza, entre o norte de Portugal sobre todo, e a economía galega, e os coñecementos que poidamos establecer entre nós a través da cultura, a través da música, a través do diseño industrial, a través da explotación do viño, a través de compartir mercados nese aspecto. A famosa rexión europea Galicia-Norte de Portugal foi un paso histórico adiante, que está aí esmorecido. Bueno, traballemos niso. E logo deixemos que a historia vai avanzando, porque na medida en que os povos se van coñecendo, relacionando, usando, as cousas van caendo de seu, pero unha lingua non é algo que se coce nun tubo de ensaio a marxe da realidade. Unha lingua son os falantes. Na Pontevedra dos anos 60 ou dos anos 50 longos, a lingua galega era a lingua no mellor dos casos, de cantar nas tabernas e de cantar nas festas despois de comer os que cantaban galego, e a Rianxeira, e o San Benitillo do Ollo Redondo, e cousas así. É dicir, e o galego eran a lingua da señora Filomena que baixaba cas caldeiretas do leite dende Xeve a vendelo na miña casa e levaba a lavadura dos porcos. É dicir, ese era a lingua, non? Nese aspecto demos pasos xigantescos. E ignorar iso é pechar os ollos e non querer ver a realidade como é. Podemos ver a botella sempre medio chea ou medio baleira. Eu teño tendencia optimista, creo que a realidade podemos transformala e cambiala entre todos, con esa vontade da que falaba eu antes. Pero ao lado diso, o que se produciu tamén co galego é que de súpeto apareceu unha especie de lingua de representación. É dicir, a determinada clase política, determinados sectores sociais, de súpeto séntense obrigados a usar o galego, porque, claro, hai que falar galego. Entonces está moi ben usar o galego, non o cuidan, non se preocupan por poñer os pronomes ben ou mal, vai aquelo daquel xeito, daquela maneira. Desenvolveremos un plan estratégico do vehículo eléctrico. É imprescindible ponerlo en marcha xa. E isto non o digo eu, o dice o señor Castells. Duplicamos as prazas de guarderías. Sí, pero me quitaron moito tempo entre os dous, o sea que me dejan 5 segundos. Os cronómetros non fallan. Todos tivemos que estudar o galego. Eu son un rapaz da Pontevedra dos anos 60-50, onde a lingua era o castelán. Nós tivemos que facer o esforzo de incorporarnos, de estudar, de coñecer a nosa lingua e de peneirala para falala correctamente, mesmo cas nosas limitacións, que tamén as temos. Por tanto, un político que representa a sociedade
ten a obriga de esforzarse por usar un galego correcto e, además, ser coherente co seu uso. Cando a sociedade percibe que ese político de turno, estou falando dos políticos e podería falar tamén de outros sectores sociais dominantes, non? Usa o galego na representación para o que chamamos un queda ben, non? Para quedar ben, e despois apaga o foco, pásanse ao castelán rapidamente, automáticamente a sociedade percibe que hai unha impostura, que eso é mentira, que estamos representando algo no que non creemos. E iso entra na sociedade e fai que un pouco a sociedade tamén diga, mira, estes teñen un negociado que se chama o galego, que viven del, que lles vai moi ben con isto, pero que realmente non creen nel. Para min ese é un dos problemas psicolóxicos do que chamaría Horkheimer, da Escola de Frankfurt, a psicoloxía social dun idioma que a sociedade percibe. Iso que chamo eu a impostura, a falsa representación do que é un idioma. O idioma convértese nunha liturxia, pero a xente ia á misa, na miña infancia, a misa era en latín, non entendían nada, saían da misa e volvían á realidade, que era outra cousa. Bueno, pois, eso é o que non podemos aceptar. E ese é o risco do galego. Aceptando que eso tamén é o resultado dun prestixio, porque iso tamén é unha conquista histórica, iso na nosa infancia era impensable. Pero nós non podemos quedarnos aí, porque senón estamos enterrando o galego, estamos convertindo o galego nun latín, non mellor dos casos, onde hai unha literatura brillante, onde hai unha cultura brillante, pero onde a sociedade non o vive con esa utilidade e ese espírito de socialización que ten que ter un idioma. Un idioma é fundamentalmente un espazo de socialización onde a sociedade se recoñece nel, e despois unha ferramenta de comunicación para os elementos, os distintos elementos desa sociedade e para proxectarse no mundo. Afortunadamente o galego nos permite andar polo mundo. Vou poñer un exemplo. Cando o pai de Antonio Fraguas marcha emigrante ao Brasil, a Niterói, aquel canteiro da aldea de Cotobade, de súpeto descubre que o galego da súa aldea de Cotobade para algo lle servía ali. Non falaban a mesma lingua os de Niterói que os de Cotobade, pero el non se sentíase menos extraño que os polacos, os italianos, os irlandeses, a xente que viña de outros sitios e que non entendía nada. El sí entendía, ou era capaz de comunicarse, e con pouco tempo era capaz de comunicarse. Bueno, pois, esa é a utilidade dunha lingua, por eso eu digo que o galego non é unha lingua local, pero non pode deixar de ser o galego, porque se deixamos de ser o galego, entón esluímonos como un azucarillo nun vaso de auga, e entón, bueno, que máis dá que nos chupe ou leve por diante o español, o portugués, non, o galego é o galego. E nós temos que ser capaces de universalizalo facendo a mellor literatura, facendo a mellor cultura, facendo a mellor música, facendo o mellor cinema, traballando a pedra ornamental para poder exportar e vender as marcas do deseño industrial e as etiquetas do viño en galego. É dicir, que o galego sexa a nosa marca de identidade no mundo. Por que o galego? Por que é noso? E por eso somos galegos. Se non, pois, somos calquera cousa, unha provincia de calquera parte. Podemos ser unha provincia do Imperio Luso, podemos ser unha provincia do Imperio Español, ou podemos ser unha provincia, como decía don Rubén Darío, do inglés. Que, cando el decía que lo de millóns de cidadáns do mundo falarán inglés. Bueno, pois estaba dicindo iso. Pero despois ven unha segunda volta que é a resaca económica, non? E iso sí que vai ser durísimo. E aí onde, bueno, volvemos un pouco á cultura do pacto. Xa sei que hai algunha xente que cando falamos do pacto dice, bueno, que o pacto é renunciar e transixir e aceptar a posición do outro. Claro que aceptar a posición do outro. O pacto é un pacto. O pacto é sempre dicir, bueno, eu podo ceder hasta aquí, ti cedes hasta aquí e a ver como nos encontramos para poder avanzar. Ese é o pacto. E na cuestión económica, igual que na lingüística, eso é fundamental, non? Bueno, vai ter unha repercusión na realidade cultural importante, nas institucións de cultura que vivimos un pouco de fondos públicos, no caso da Academia, pois é o Ministerio de Cultura, a Xunta de Galicia, Diputacións e un Concello, neste momento esa é a realidade. Eu intentei varias veces petar na porta de institucións
de institucións privadas, empresariais, etc., hagas unha histórica que a Fundación Barrié, que minguou moitísimo a súa aportación, pero que aínda sigue simbólicamente aí. O resto, o único que obtiven foi boas palabras. Pero eu estou afeito, porque levo traballando na industria da cultura dende os 20 anos. O sea que isto é unha realidade que é así, sobre todo cando levas a lingua galega por diante. Cando levas a lingua galega por diante, todo o mundo é a aplaudir, a dar os parabéns, a dar as grazas polo labor que estades facendo, porque sodes moi importantes, pero aí queda todo. É eso, a liturxia da lingua. A representación, todo o mundo, sí, o idioma, que é o noso idioma, sí, pero logo que queres facer con el? Daslle recursos económicos para poder avanzar? Estás disposto a apostar ou a poñer vontade política para poñer en marcha ideas? A escoitar aos outros, mesmo os que non pensan como a ti, para encontrar ese espazo común que nos permita avanzar? Esa é a dificultade. A Real Academia Galega non é a responsable da política lingüística do país. Podemos decir estas cousas, porque creemos que unha institución con máis de 100 anos de vida ten tamén a responsabilidade de manter o facho acceso, mesmo o facho da esperanza, porque a iso non renunciamos.